Cris, alimenta os súbditos. Veña, reina das miñocas. É a reina das miñocas. Ainda que se rebelen contra ela e ataquen. Que pouca autoridade teñen. Chin, chin, chin. Tan ricos os jumpers. Espera que no se grabó un lanzamiento. ¡Repita! ¡Repítalo, por favor! Que non son jumper, que son jumper. Grava allí as comidas. Pero que non as vexo, onde anda? Aquí. Aquí. Mira, aí está a comida, pero non está a miñoca. Interesante. Le gusta de barbacoa. Sí, teñen bo gusto para comer. Pois tamén saben mellores. Por suposto que non. Os que tiren Eu vou ir a cartar un plan. A posto de 2009 ás 10:09 da noite. Claro que non, joder. Parece que nunca na vida dices unha etiqueta de caducidade esas.